Boas tardes. Neste país aprobase unha legislación urbanística e os mismos que a aproban non só modifican a un ritmo de unha vez por ano a legislación urbanística e ainda así son incapaces de cumplila e teñen a que retorcer tanto que pasa o que pasa e hai problemas coa xustiza. Pasa o que pasa que xa en materia urbanística nada é seguro. Que en materia urbanística a nota predominante é a inseguridade xurídica absoluta. Barreiros, Sanxenxo e a Estrada tamén. E na Estrada, na Comisión xa debatíamos neste asunto coa señora Secretaria Xeral de Urbanismo, porque había un primeiro auto que suspendía cautelarmente o plan xeral. E entre medias houve un segundo auto que anula esa suspensión cautelar, pero para nada entra a decir nada sobre a legalidade ou non da decisión da Consellería. E, bueno, con unha argumentación bastante pouco contundente, non refuta os argumentos do primeiro auto, e basicamente di que é susceptible de generar al menos un cierto grado de duda en cuanto a posible interpretación integrada e combinada de este acuerdo de aprobación e mencionado texto refundido. Bien, como ben se dixo aquí o señor Bugallo, teremos unha sentencia e xa veremos o que pasa, pero a situación para nós non cambia sustancialmente. Non cambia sustancialmente porque vemos como a Xunta e a Consellería utiliza fraudulentamente a legislación. O Plan Xeral de Ordenación Municipal da Estrada aprobouse definitivamente por unha orde da Consellería que decía na parte resolutiva outorgar a aprobación definitiva ao Plan Xeral de Ordenación Municipal do Concello da Estrada de acordo co establecido no 85.7A da Lei 9/2002 de Ordenación Urbanística e de Protección do Medio Rural de Galicia condicionada á introdución das modificacións determinadas no punto 2 desta orde. Compre chegar o documento refundido que introduza eses cambios. Ben, e se leemos o que pon ese punto, no que se basea a Consellería para aprobar o Plan Xeral, di así, 85.7A, aprobar definitivamente o plan. A aprobación poderá ser parcial cando as deficiencias só afecten a áreas ou determinacións tan concretas que, prescindindo delas, o planeamento se poida aplicar con coherencia. A parte, o xeto de reparos quedará en suspenso até que o Concello enmende as deficiencias e lle remita o documento corrixido á Consellería para a súa aprobación definitiva. É evidente que isto non foi o que se fixo co plan. Non se fixo unha aprobación parcial, esperando que subsanaran as partes que concretamente quedan por subsanar e fazer unha aprobación parcial, sino que se fixo unha aprobación definitiva condicionada á subsanación de cuestións que evidentemente poden ter cabida se non son cuestións de trascendente, só se son cuestións de pouca trascendencia. E claro, cando vemos as 38 cuestións que ponga a modificar a Consellería, vemos que evidentemente ni son parciais ni carecen de trascendencia. Podo ler unhas cuantas. A ordenación do plan propón unha serie de ámbitos para cerrar rondas e completar desenvolvementos que supoñen unha capacidade residencial algo elevada á vista do crecemento efectivo que tivo o núcleo urbano da Estrada, mas que pode ser asumido por cuestións de ordenación, agás no caso dos sectores sub-R01 e sub-R02. A Subdirección Xeral de Programación e Proxectos de Aguas de Galicia obriga a recoller con presión as áreas de risco potencial significativo de inundación identificadas no Concello da Estrada e a definición da zona de fluxo preferente APSI do río Ullo Pontevea e as medidas previstas para minimizar os efectos negativos das enchentes. Fala tamén da depuración prevista en Ouzande. Fala de solo urbanizable, fala de solo de núcleo rural, onde non deixa ningún núcleo rural sin tocar. Por lo tanto, estas non son modificacións sin trascendencia. Por lo tanto, isto é utilizar dun xeito torticero a legislación. Por lo tanto, non hai ninguna seguridade jurídica que, como ben se dixo aquí, dentro de dos anos, ha hecho unha sentencia, anula o plan xeral e os problemas sean maiores. Por eso, non carece de sentido, por moito auto que saíra, non carece de sentido a petición do señor Bugallo, sino que nos creemos que ainda hai un momento de modificar as cuestións para darlle seguridade xurídica aos veciños e veciñas da Estrada, para que dentro de dos anos non se encontren unha problemática ainda maior. E, polo tanto, en definitiva, nos creemos que actualmente en Galicia, e unha das herencias que parte tamén deixo o señor Agustín Hernández, agora conocido como Agustín III,
pois que é unha situación de inseguridade xurídica xeralizada, en vez de ter unha legislación que axude a ordenar o país e que clarifique as cousas, a realidade é que é unha legislación complexa, na que xe nega a inseguridade xurídica, non se avanza a ordenación do país e, máis ben, ao contrario, se provocan problemas graves aos veciños e, encima, a nova lei que se plantexa reincide ainda máis nos erros do pasado e vai xerar ainda máis inseguridade xurídica como neste caso. Moitas gracias.